A este primeiro concurso de fotografía, o concurso de 4 estacións. Aquí deixastedes un espacio do voso tempo e da vosa arte para sacar unha foto de algún dos rincóns da nosa península do Grove. E o fixesedes con moita participación, porque certo, hai 140 fotografías para un concurso que empeza, son moitas fotografías. E mellor que a cantidade, hai calidade. A verdade, cando tuvemos que seleccionar quen iba a ser os ganadores dese concurso, nos puxeron un auténtico compromiso. Foi un auténtico compromiso porque había unha perda de moitas fotografías de moita calidade. E iso, pois, é unha ilusión, non? Facer que se fagan actividades e que nesas actividades teñamos tan alto nivel de participación e de calidade nos fotos. Agradecervos fundamentalmente que participarades no concurso, agradecervos que lle queirades ao Grove, porque no fondo é unha maneira de querer o pueblo, porque estás sacando unha foto de algo que lle queres, de algo que che gusta, non? Como mensaxe, dicir que, bueno, que a veces hai, sobre todo nestes tempos, non? Nestes tempos máis oscuros que estamos a vivir, que o esfuerzo colectivo de todos, con moi pouco presupuesto, porque certo é moito pouco presupuesto porque fixemos, podemos conseguir cousas bonitas, non? Que sacar o mellor cada un de nós e poñelo en común, e aquí estará en común durante unha exposición para que todo o mundo poida disfrutar. Sin máis, vou a pasar a lervos o que é acta do xurado da celebración que tuvemos outro día para o concurso O Grove 4 Estacións 2008. Aproveito tamén para dicirnos que este é o primeiro concurso, pero para non será o segundo. Non sei que se alguén quere seguir animando para ir preparando alguna cosa, é bendito, Acorde ás bases do concurso fotográfico O Grove 4 Estacións, reúnense no Salón de Plenos do Concello Grove o xurado. Este está composto por Jorge Llero Rodríguez, Concelleiro de Turismo, Pablo García Rol, polo Consello Sectorial de Turismo, en representación de Groves, e Santiago Piñeiro Filgueira, fotógrafo profesional. Despois de examinar as 140 fotografías presentadas a esta primeira edición do concurso organizado pola Concellería de Turismo e tras a suma das puntuacións individuais de cada membro do xurado, resultan as gañadoras do concurso as seguintes. O terceiro premio, fotografía número 88, titulada O Carmen no Grove, de María Luisa Lores Prol, co diploma de 100 euros. Número 4, titulada O caso na Barcela, de Ángel Manuel Barcela Barbosa, co diploma de 300 euros